E unha familia de Barro recibirá unha indemnización de 124.000 euros por parte da Xunta tras a morte da súa filla nun accidente de tráfico. Unha sentenza xudicial establece que o sinistro se debeu a unha mancha de aceite nun treito da antiga vía do Salnés. O 31 de outubro de 2004, no quilómetro 6 da vía rápida do Salnés, Lucía Sabarís, de 19 anos, falecía ao perder o control do seu turismo no mesmo punto onde unhas horas antes morreran dous mozos noutro accidente. A imaxe aínda permanece na retina de Manuel, o pai de Lucía, que cando chegou ali decatouse de que o firme era unha pista esvaradía. Foi que me topei co panorama ese. Xa estaba ela na... o sea, tirada na carretera, claro, con unha manta por riba. E xa vin que a carretera era un patinaje, un auténtico patinaje, porque non se podía andar de pé encima dela. Desde aquela comezou un proceso judicial que durou máis de 4 anos. A familia de Lucía reclamoulle a Consellería de Política Territorial non ter sinalizada a zona e non adoptar as medidas necesarias de limpeza da calzada. Agora o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dalle a razón e obriga a Xunta a indemnizar os demandantes con 124.000 euros. Xa non era o tema económico, senón me daba, eu que quería era demostrar como a rapaza foi morta. Era o único que eu quería demostrar. E que non foi culpa dela, absolutamente nada. Tiña un límite de velocidade de 100, ela iba a 70, o coche estaba en perfectas condicións, acababa de pasar a revisión, rodas novas, o sea que ela non tuvo absolutamente culpa ninguna. Malia todo, Manuel afirma que os cartos non van reparar a perda de Lucía. O seu baleiro truncou a vida desta familia. E a Garda Civil detivo 4 mozos